A Pobra bríndase con case unha quincena de deas ao longo do concello. Destaca o da patrulla da Policía Local, que conta tamén con máis equipamento médico para atender en caso de emerxencias. Ignacio Fernández, presidente da Sociedade Española de Cardioloxía, apuntou recentemente a necesidade de que os coches patrulla leven un desfibrilador, xa que en moitos casos son os primeiros en chegar a unha emerxencia. Na comarca hai casos de policías locais que van equipadas con DEA e un amplo equipo de primeiros auxilios, como ambús, como é o caso do Corpo da Pobra do Caramiñal. Isto é algo que ten que haber, porque en calquera momento é necesario. Temos 2 coches patrulla, en concreto, un sempre está dotado do servicio de desfibrilador. Si se sale con un, pois sempre se procura que estea este equipo ali. Bueno, se procura non, sempre se cambia porque digamos que o equipo é móvil, ou sea que se pode cambiar perfectamente dun coche a outro, pero vamos, cando está patrullando o coche da policía sempre leva o equipo de desfibrilador. Grazas a isto, Vidal sinala que no caso de emerxencia os policías locais poden atender dunha forma máis completa ás persoas que precisen auxilio, algo para que os axentes contan tamén con formación. Por suposto, todos estes cursos xa se realizaron xa no Concello máis dunha vez. Todos os membros da policía xa pasaron este curso no seu día e continuamente, pois cando hai algunha actualización, pois tamén a fan. Ou sea que en ese aspecto todos coñecen perfectamente como funciona este equipo. Ademais do coche patrulla, hai máis puntos no Concello que contan con DEA por se produce algunha emerxencia. Aquí mesmo no Concello hai un e despois hai nos polideportivos hai o equipo de desfibrilador. Pódense atopar en máis puntos, como a Parza de Abastos, xa que nun municipio hai 14 desfibriladores externos automáticos DEA para usar en caso de emerxencia.